no corazón da provincia de Ourense. Agochado entre frondosos bosques de ribeira, atópase un dos tesouros naturais máis fascinantes de Galicia, o Pozo dos Fumes. Para chegar a este lugar máxico, debemos achegarnos á histórica aldea de Pazos de Arenteiro, no concello de Boborás, unha vila que respira historia en cada recuncho. Pazos de Arenteiro, declarada conxunto histórico artístico, foi fogar de ordes relixiosas como os templarios e a Orde de Malta, cuxa pegada aínda perdura nas súas pedras. A nosa ruta comeza xunto aos restos da Ponte da Cruz, unha antiga ponte medieval que chegou a ter 30 metros de longitude e 3 arcos. Conta a lenda, e a historia, que esta ponte foi escenario de duros enfrontamentos entre os veciños da comarca e as tropas napoleónicas no ano 1809, o que provocou a súa destrución. Hoxe en día, unhas pasarelas de madeira permiten cruzar o río Avía para adentrarnos no sendeiro que remonta o curso do río Arenteiro. Camiñando baixo a sombra de carballos e ameneiros, seguimos os pasos dos antigos arrieiros que transportaban o prezado viño do Ribeiro por estas terras. No camiño, atopamos a fermosa Ponte do Santo Sepulcro, outra xoia medieval de 2 arcos que formaba parte do camiño Miñoto-Ribeiro. E finalmente, tras un agradable paseo, o luxir da auga anúncianos que chegamos ao noso destino. Ante nós ábrese o espectacular Pozo dos Fumes. Aquí, o río Arenteiro encaíxase con forza entre dúas grandes rochas graníticas, formando unha fervenza que cae sobre unha profunda poza. O seu nome, Pozo dos Fumes, non é casualidade. Cando o río leva moito caudal, a auga cae con tanta presión que xera unha densa nube de vapor, semellante ao fume. Este vapor, mesturado coa luz que se filtra entre as follas das árbores, crea unha atmosfera máxica e misteriosa, propia das lendas galegas. Un lugar onde a natureza amosa toda a súa forza e beleza, convidándonos a desconectar e a deixarnos envolver pola paz do bosque. O Pozo dos Fumes é, sen dúbida, un deses recunchos da nosa terra que quedan gravados na memoria para sempre. Unha verdadeira xoia da Galicia máis auténtica.